sonidos falta motivación. La vida pone a prueba tu autosuperación. Se cruza en tu camino y trunca la dirección. Y siempre pierde el sentido cualquier preocupación. Es cuando los problemas varían su posición. Tras esta dura pena verás satisfacción. Sufriendo es como se entrena el hábil corazón. Cruzando el límite no sabes qué hacer. Sientes la presión, sientes enloquecer. Quizá por el temor ves tus cimientos caer. Hay duras decisiones que tomar sin querer. Vienen, vive el presente y lo que venga después. Que nada te detenga aunque te queme el ayer. Verás la cosa perfecta en todo aquello que des. Estima tú cuando pierdes soñando todo va bien. Lo que duele es ser aquel papel pisoteado, las páginas de un ayer. Tú sabes lo que es dolor, mucho dolor, no sufres, no te rindas, no sueltes el timón. En mi mano de un puzzle incompleto, donde toda la verdad se convertía en decreto. La ley, la fe, el rey, la piel pone el nivel de ser. Oh, delante de mi vista, el cielo y el infierno son la pista. Una línea está marcada entre Ceuta y Melilla. La libertad no es justa, ni la justicia libre. La desigualdad existe. Cuenta la historia que hay que conocer su pena y su gloria. Que nadie en ti muere entre laureles. Y sabes que todo tiene un precio, hasta el aire que tú hueles. Sientes la ausencia de humildad entre la gente. Quieren aparentar constantemente, esclavos de sus vidas en sus mentes. Somos de una clase superviviente. ¿Y a quién regalas tu tiempo? ¿Y a quién regalas tu vida? ¿Y a quién le das tu aliento? No puedes más. ¿Y a quién regalas tu tiempo? ¿Y a quién regalas tu vida? ¿Y a quién le das tu aliento? No puedes más. Oh, no puedes, no, no, no. El dinero siempre vuelve a los ricos. Tú trabajas para ellos, para comprarle ellos mismos. Todo es made in Taiwán, Singapur o en la China, algodón de Portugal o fabricado. Vivimos un momento de inconsciencia con esta incertidumbre laboral que desalienta. Tenemos demasiados vídeos poco constructivos. Ellos lo prefieren porque amansan a las fieras. La costumbre de que nadie escuche, nadie escuche. Escúchame, yo quiero que me escuches. Siente mi conciencia, es mi palabra para que luches hoy. ¿Y a quién regalas tu tiempo? ¿Y a quién regalas tu vida? ¿Y a quién le das tu aliento? No, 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 no puedes, no más. Oh, oh, oh.
más, no más, no más, no más, no más. Oh, que no nos exploten más. Castelao dixo que non quería voltar a esta terra mentres non fose Ceibe, e trouxeron os seus osos a forza. Agora, Castelao, Rosalía e todos os que están aquí dentro pretenden que sexan desprezados. Están baixo chave privada, baixo a chave da Igrexa. Pretenden borrarnos da historia, desprezándonos, humillándonos. Cantando teles do vella, cantando fasas avanza, por lobos de anos pasados, baixan na noite calada. Mala morte no me mate, veñen con autonomía, merciada por cacique, maldita falta facía. Se nun te desacho, traemos los dos, parador de ferro de Kalashnikovs, e Kalashnikovs, e Kalashnikovs, se nun te desacho, traemos los dos. Y algunos de les andaban tosquiando galeguistas por no perder en Amanda, dijeron sotonomista. Y a veces palan galego, presumen de labradores a perdición de Jalisa. Está en maor de ese señores. Se nun te desacho, traemos los dos, parados de ferro, el Kalashnikov, el Kalashnikov, el Kalashnikov. Se nun te desacho, traemos los dos. Todas nos ben sabemos que inda nos sobra memoria. 40, 50, 60, 70 nos de silencio non enterraron a historia. Nos traemos los dos. Labregos do tempo dos Sputniks, en plena intervención, reclamando que o panteón de galegos ilustres volva a ser patrimonio de toda a cidadanía.
Pois sí, sí, de outro ataque máis, non? En cara a nosa identidade, a nosos símbolos, non? Máis queridos e importantes, como xa ven sendo costume, non? A miña palabra que se me ocorre é desamortización. Século XXI, segunda desamortización. Veña. Oleo e Armega Joná, García en sí, a irrupción de Vero Xenreira desamortizando labregos do tempo dos Spunics unidos por un verso de Celso Emilio Ferreiro. Sí, así comezou todo, a través de... Recordo que fora coa presentación dun monográfico sobre Celso Emilio da revista Raianos, e aí nos atopamos. E como os dous, en certo modo, somos cantautores, non? Porque estamos facendo uso da palabra, pois aí foi como nos atopamos o Leo máis eu, e máis tarde se incorporou aquí o compañeiro, e aí estamos. De alguna forma, o espírito é coller todas as músicas de loita, non? Caso de autor dos 70, o punk, o hip-hop, claro, e o punto de partida foi o noso Vinicius de Moraes, que é Celso Emilio Ferreiro, o primeiro cantautor. É que hai que insistir nesa idea, porque dicían os Agoiros que era o poeta da loita contra a ditadura, pero que despois era unha poesía conxuntural que ia desaparecer, e vemos como neste século XXI a súa verdade poética trascende en todas as claves, en hip-hop, en clave punk. Que ten Celso Emilio? Celso Emilio rapeiro. Pois, é que a súa poesía é moi musical, no? E sobre todo a cuestión temática, no? Os temas que trataba, pois a nos nos influencian moitísimo por eso, no? Pola trascendencia que teñen políticamente tamén. Ainda vixente, totalmente. E digo, Celso Emilio que abre ese rego de músicas moi intensas de amor e loita, aparentemente esquecidas, pero que viven e que xermolan na vosa gorxa. Falo, por exemplo, de Fuxan os Ventos, de Susubamonde, de toda esa tradición que reivindicades. Sí, nós somos como unha especie de orquestra revolucionaria. Recuperar todos os grandes éxitos da nosa banda sonora como país. E nada, o propósito é ese, é ir en contra, que penso que é posmoderno, é falso, que a poesía é esa de circunstancias, non? Non, de feito, os versos sobre Arafat de Resentidos, por exemplo, non era o máis feo do telediario, pero non poden prescindir de ti. O máis feo do telediario, o inciso é eterno. Arafat, por exemplo, era o máis feo do telediario, Arafat é eterno. Si, Arafat non é de circunstancia ninguna. E reivindicando esa tradición de amor e loita, xorde o clásico dos clásicos, o retorno de Vero de Xenreira. Miña nai querida. Desaparecido e volve a resurdir o Érguete e todo o poder de Xenreira. Bueno, non son Xenreira, fon parte de Xenreira, pero, máis que nada, despois de todo este tempo paradiño, dedicándome un pouco ao meu, non? A remasterizarme un pouco a min mesmo, pois, nada, topei que a xente adecuada, non? Para levar un proxecto así dos que a min me gustan, non? Así bravos como os cabalos das bestas, así. É proxecto de intervención, non é unha actuación estándar, acabamos de verlo agora mesmo, teñemos visto moitas veces actuando, en principio cantando vos los dous, logo con Vero, que chegades mesmo á improvisación e ao transo hipnótico, que rachando xornais, creando sobre novas do día. Falade como son esas intervencións. Bueno, pois a improvisación está presente porque, como é desde un punto de vista pois bastante informal, non? Como dile, é unha especie de orquesta revolucionaria porque collemos os hits da historia do noso pobo, non? Sobre todo cancións que teñen que ver coa loita e tamén os temas propios, non? Entón aí mezclamos o punk, mezclamos o rap e logo hai unha parte tamén importante de improvisación. Non somos moi amigos de ensaiar. É que a improvisación é máis, quer dizer, é inevitable. Non sabemos moito, desde que estaba a ver ensaiamos un pouco, sí, antes nada. E a Tonai tomoulle esas medidas a García, digo, para facer o traxe tamén de Ribeirano, ainda non? Non se deixa, García, que senón... Decían do Seca Afonso que era andariño e cantor. Vos, evidentemente, sodes andariños e cantores, o Leo, mesmo andariño e corredor pola Rúa do Príncipe, como temos comprobado en anteriores edicións. E ti, García, estiveches en México, en Cuba, en Guiné-Bissau. Hai que andar polo mundo para... Que bonito, Andar polo mundo, que bonito, Que recortes collestes desas aventuras? Bueno, pois, moitos, claro. Sí. Alguna sensación, por exemplo, México? Bueno, pois, México para min ten unha importancia tremenda polo que significa, no? A historia dos povos orixinarios que ali están resistindo, no?
Entón hai moitos paralelismos tamén co noso pobo, sobre todo para min son un exemplo de dignidade tremenda e unha referencia total, ¿no? O movemento zapatista e o que eles foron capaces de construir, ¿no? O que eles definen como autonomía indígena, coas súas propias formas de saúde, de educación, de goberno, a amarse dos partidos políticos e a amarse do Estado, ¿no? Entonces, todo o que eles están construindo, todos bastante escarallado, pois é unha referencia total para min, entonces é unha cuestión de irmandade. A García xa non lle dá máis a Jorxa. Alguna mensaxe planetaria que des enviar? Si, sí, bueno, que estamos aquí para aliada, vais que nada, non? De para sorprender moita xente, de tirar moitos tabús, e de disfrutar da nosa cultura, e da nosa contracultura, e de non poñernos límites nunca, como persoas e como galegos e como galegas. Te falo... É acción, non? Máis praxe e menos traialluras. Desamortización, acción, falou Vero, falou ben, e imos con esa pegada que trouxeches de América. Rúa arriba, rúa abaixo, ándale. Que le vaya bonito. Güey. Seguiremos cara adiante. Como xunto a ti seguimos, e con Fidel che dicimos, até sempre, comandante, e aquí a queda la clara, a entrañable transparencia da tua querida presenza, comandante. Che Guevara. Comandante, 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 o teu exemplo sigue aquí presente, e o movemento zapatista hoxe aquí presente. Rúa arriba e rúa baixo, baixo camiño. Rúa arriba, rúa baixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa baixo, que le vaya bonito, órale. Rúa arriba, rúa baixo, ándale, que le vaya bonito. Rúa arriba, rúa baixo, que le vaya bonito, órale. Suavemente deslizándote, tensión o chegar a estación, agárrese, que este camión se mueve, güey. La propaganda, dos poderosos cubre os muros da miseria. Eleccións constantes de ladróns diferentes, cambian de siglas, pero nada varía. Cambian todo para que todo siga igual, mesmo sistema social, desperta. Dillo ti, como é, como é. Teñen o monopolio da violencia, desobediencia, a loitar cada unha a súa vida, a loitar cada unha o seu entorno, porque sodes artistas. Somos artistas do mundo, pintores de utopías, actores que mudamos realidades, músicos que denunciamos con notas musicales, e as pinturas esperan a que as cores as pinten, porque xa sabes, nesta globalización todos os globos se fura, balón de oxígeno para os de abaixo, e a esquerda para o corazón, bombea o corazón dos povos. Como é, sí, como é. Alternativa en forma de autonomía, na decisión, democratizando a información por medio dos medios de contrainformación. Pasa acción, ponte non, actívate ante a manipulación. E se agora vos sentides fortes, sigamos camiñando. Rúa arriba e rúa baixo, baixo camiño. Rúa baixo, ándale, rúa arriba, rúa baixo, que le vaya bonito, órale. Rúa arriba, rúa baixo, ándale, que le vaya bonito, rúa arriba, rúa baixo, que le vaya bonito, órale. Que somos moitos no mundo que creemos na esperanza, desobediencia ante a impunidade, e fago da voz a voz, a miña voz, irmás e irmáns da cor da terra, indíxenas loitan polos seus dereitos, berran, berran en silencio un sistema sordo que os enmudece, e agora berrade, rebeldía, rebeldía, con alegría, con alegría, rebeldía, rebeldía, con alegría.